Moi boas a todos e a todas. Hoxe, en O Radar non imos con panos quentes. O que temos sobre a mesa non é unha simple análise de xeopolítica. É o mapa dunha guerra silenciosa. Sempre nos dixeron que os Estados Unidos eran o noso irmán maior, pero os últimos informes e movimentos en Washington din todo o contrario. Europa está no punto de mira e o ataque ven de dentro e de fora. Rapaces, imos co gancho ao fento. Estamos ante o fin da amizade transatlántica tal e como a coñecíamos? É que, Pablo, xa non é unha opinión. Está escrito na súa Estrategia de Seguridade Nacional. Din que o proxecto europeo é unha barreira para os seus intereses e que nos estamos suicidando coa inmigración. Exacto, Gael. Usan termos como borrado civilizatorio e a mesma teoría de gran substitución, que antes só dicían 4 tolos en internet e agora están en documentos oficiais de Washington. E ollo, que non queda só en palabras. Están metendo a man aquí directamente figuras como J.D. Vance, que apoian abertamente o partido de ultradereita en Alemania, o AfD, e outros partidos como o de Le Pen en Francia, o de Meloni en Italia ou o de Vox en España, que o seu objetivo é matar a Unión Europea. Pero o que me preocupa, Lois, é que aquí lles estamos abrindo a porta. Os partidos de toda a vida, como o PP, están empezando a falar igual que eles por medo a perder votos. É o que as fontes chaman a normalización. Pero imos aos detalles. Como nos están atacando no día a día? Pois polo móvil, Pablo. Elon Musk, Pavel Durov e todos estes son un exemplo perfecto. Usan as súas redes sociais para atacar as políticas europeas e, ademais, para servir bulos. Queren que as nosas leis digitales sean papel mollado. E non só é Elon Musk. Hai toda unha rede de think tanks como a Heritage Foundation, que se reúnen con partidos como o de Orbán para deseñar como valeirar de poder a Bruselas desde dentro. E aproveitan as nosas debilidades. Como Europa ten unha crise demográfica e de identidade, eles venden a emigración como unha ameaza existencial para que a xente colla o medo. E aí é onde o cordón sanitario salta polos aires. O PP xa non se copia o discurso, senón que pacta con grupos como os de Orbán para sacar leis adiante. Convertéronse en socios legislativos. Vale, o diagnóstico está claro. Estamos baixo ataque externo e interno. Que facemos? As fontes propoñen un escudo e unha espada. Eu empezo polo escudo. O primeiro é legal. Hai que codificar que a interferencia é estranxeira e que se aplica a todos, incluído Estados Unidos. Non podemos ser inxenuos. E o diñeiro, Gael. Hai que investigar ese diñeiro opaco que vende fundacións religiosas ou grupos ultra de Estados Unidos para financiar os políticos de aquí. Necesitamos que a Fiscalía Europea teña poder real para cortar esa villa. E a espada? Pois a miña parte é a soberanía tecnolóxica. Se as plataformas non cumplen, habría que facer multas de verdade e transparencia total nos seus algoritmos. E a defensa do noso espacio digital é innegociable, porque a maioría dos algoritmos están máis manipulados que misma. Pero, Lois, e se nos ameazan con aranceis, que xa sabemos que Trump usa o comercio como arma. Pois os aranceis, como temos unha unión forte da Unión Europea no noso mercado, teremos que rebatirlos ou senón buscar outro tipo de mercados, como China. É o mesmo en defensa. Non podemos depender dun aliado que hoxe está e mañá diche que non te protexe ou que lle quere mercar Groenlandia a Dinamarca. Necesitamos autonomía estratégica e unha industria militar propia. Todo iso está moi ben, pero se non amañamos a política non serve de nada. Hai que restablecer o cordón sanitario e non se pode pactar con quere destruir a casa desde dentro. Totalmente, pero non podemos ser só os que proíben cousas. Necesitamos unha narrativa positiva. Hai que reivindicar o orgullo de ser europeos, os nosos dereitos sociais e a nosa forma de vivir. Gústame iso. En vez de copiar o seu pesimismo nacionalista, hai que vender esperanza. Mais e mellor, Europa. Exacto, aplicar a lei con firmeza, pero tamén crer que o noso modelo de sociedade aberta é mellor que o odio que eles nos intentan exportar. Pois parece que o plan está trazado. Blindaxe financiera, soberanía digital, autonomía en defensa e firmeza política.
E, sobre todo, non ceder ningún milímetro nos nosos valores fundamentais baixo a excusa de censura que din desde fora. É un cruzamento de camiños históricos, rapaces. Ou nos fortalecemos agora ou nos desintegran. E con isto pechamos o episodio de hoxe. A conclusión parece clara. Europa xa non pode permitirse o luxo de ser inxenua. Ou construímos ese escudo soberano do que falábamos hoxe, ou acabaremos sendo taboleiro de xogo de intereses que non son os nosos. Grazas por acompañarnos un día máis neste faladoiro. Se vos gustou, non esquezades suscribirvos e deixarnos un comentario positivo. Credes que Europa está a tempo de despertar? Vémonos no próximo programa ou quizáis en Bruselas tratando de dereitos humanos. Saúde e pensamento crítico.